Nova xornada mobilizadora nunha fin de semana chea de convocatorias. Desta volta, así os manifestantes voltaron desafiar as inclemencias meteorolóxicas para levaren ás rúas de Compostela a reivindicación dunha nova política forestal. O protesto veu precedido de marchas por diferentes comarcas afectadas nun final do verán caracterizado pola desfeita dos lumes, en as cales se sinalou a responsabilidade da Xunta nas vagas que afectan todos os anos o noso país e tamén se pediu a dimisión da conselleira de Medio Rural, Rosa Quintana. Hai que ter en conta que a Xunta, cando divide e subdivide en diferentes empresas e administracións, o que pretende é que os nosos traballadores non se san a mesma, que fomos capaces de unificar a todos os colectivos das diferentes empresas nunha única movilización e cun único discurso, e segundo, que evidentemente o tema dos lumes e das incendios forestais en Galicia é moito máis alado un problema laboral que realmente hai que falar dun problema de país, un problema de concepción do medio rural, da política forestal que se ten, e que para solucionalo hai que afectar e tocar cuestións básicas. Segundo se extrae do manifesto, a Plataforma en Defensa do Servizo Público de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais demanda un servizo único, público e profesional de prevención e extinción, a ordenación do territorio, unha verdadeira política forestal, fomentar na sociedade e nas escolas unha cultura de defensa dos nosos valores naturais, ambientais e paisaxísticos, e a creación dunha mesa de diálogo con todos os sectores afectados. Un servizo único, público e profesionalizado de prevención e extinción, que a maiores de apagar os lumes realiza prevención nas zonas de alto risco e maior valor ecolóxico, contratado e xestionado única e directamente pola Xunta de Galicia. O que temos é que continuar e, polo tanto, neste mesmo sentido, estaremos presentes o domingo que ven na manifestación do Monte Pindo, incidindo en que o problema non é só do Monte Pindo dos traballadores, senón que somos afectados dunha mesma situación que unha nefasta política forestal e unha desaparición prácticamente como tal do rural deste país.